Chamo Manuel Dourado Deira, nacín en Santa Eulalia do Araño, a 5 kilómetros de aquí, de Rianxo, o 30 de agosto de 1929. Na miña escolaridade foi moi occidentada, porque eran tempos de guerra. E durante bastante tempo, pois estuve vivín no campo e vivín cos meus pais dedicándome á agricultura. Eu empecé na escola ao ano 36, con 6, 7 anos. Por lo tanto, había mestres. O mestre que estaba entón foi sancionado pola República. Entonces desposuírono da súa praza e veio outro mestre que era afecto ao réximen que estaba perfilándose entonces. Era falanxista. Teño un mal recordo desta primeira escola, tanto do mestre republicano como do mestre falanxista. Na posguerra, pois eu tiña 12 anos, 11, 12 anos, naturalmente, a escolaridade miña rematada, e a miña culturiña reducíase a aprender un pouquiño, sabía un pouquiño ler, casi xuntando letras e dicindo algunhas frases, pero non pasaba máis de aí. E como os baremos era a lectura máis o saber de contas, pois non sabía as 4 regras, como se dicía entón. Más tarde, viñeron outras escolaridades extras para prepararme para o instituto, pero eso xa foi nunha escola particular con un mestre titular pagando daquela o que podíamos pagar, pero para eso tiven que traballar. Ese é outro aspecto da miña vida, porque naturalmente eu tiven que sobrevivir e meterome nunha cuadrilla que se chamaba a cuadrilla do Cordel. Era os encargados de trazar polos montes os carreiriños por onde iban a ser plantados os pinos e demais árbores que entón se plantaban. Enseguida lle collín un intríngulis a cuestión do cordel e con moi poucos anos nomearonme capataz de cordel e, por lo tanto, tiña ao meu servicio un pequeno grupo de persoal. Eu marquei todos esos montes que están por aí, casi todos. Pero ao mesmo tempo que facía esa repoblación forestal, para sobrevivir, pois iba preparándome, eu tiña necesidade de saber máis. E ia preparándome. Entón, a miña vocación no mundo da cultura era a única vocación que conocía ben entonces, bastante ben entonces, non, e conocía, sabía en que consistía era a música. Un primo meu enseñoume que sabía de música, logo mandoume a un director de banda da aldea, logo salían a tocar nunha charanguiña, logo pasei a unha banda xa máis famosa, unha das mellores de Galicia, que se chamou A Lira de Asados e máis tarde a Municipal de Rianxo. Formei unha orquesta, e con ela, pois, gañaba os cartiños para pagar as miñas clases de lo que se chamaba entonces cultura xeral. Pero cando estaba con este mestre, que se chamaba don José Bandín Figueira, era mestre titular e nativo de Asados, entón o mestre se dixo, mira, para ser un músico tens que estudiar cultura xeral, porque o que só música sabe, nin música sabe. Entón descubrín a cultura xeral. Tras da cultura xeral descubrín que había unha cousa que se chamaba bacharelato. E fixen un ingreso no ano 48. E logo estudiei con el hasta sexto. En sexto estudiei por libre oyente. En sexto sufrín xa unha transformación, o plan que estaba vixente entonces era o plan do 38. Entonces veu o que se empezou a chamar entonces o preuniversitario, que logo, pois, ainda estuvo no bachillerato subsiguiente. Preparábame os 5 primeiros cursos, preparéme aquí con Bandín e examinábamos por libre en Santiago, no Xelmírez. O sexto, no cuarto, quinto, tiven que facer a mili. Por lo tanto, tuve que ir ao servicio, fun para a Academia Xeral Militar de Zaragoza e desde ali vin a examinarme de soldadiña a Santiago.
E naturalmente as miñas notas o meu expediente pois era, digamos, bueno, dos brillantes, e tuve en alguén, un profesor que debo mencionar. Chámase don Manuel Rodríguez Fernández, profesor de Historia do Instituto Xelmírez. Despois terminou no Instituto Rosalía de Castro. Entonces este home botoume unha manciña, conseguiume algunha beca polas miñas notas, que entón, pois como todo o mundo sabe, e pasaose tamén, o que ten padriños bautízase, pero aquel que non os ten, pois ao mellor queda sin bautizar. Entonces conseguíme unha beca polas miñas notas e con eso pasei a ser, como dixen antes, un oyente, un estudiante ointe, pero xa recibía as clases dos profesores de instituto en sexto. Con eso cheguei a reválida, tive un premio extraordinario, éramos 4.000, me parece, que nos examinamos no Rosalía de Castro, e deron un premio extraordinario por cada 1.000 alumnos. Un deles foi para mí. E así creo que rematei o meu ensino primario, moi acentado, e medio. E pasei á universidade para estudiar Dereito. A miña intención era estudiar filosofía, porque con magisterio eu quería dedicarme alternando o ensino e escribir. Pero logo as cousas cambiaron, como imos ver. Entón eu pensei e dixen, bueno, moi ben, eu vou a estudiar Dereito, sobrevivo con unha bequiña que me dan, quitaronme un ano, logo volveron a dar, pero e cando remate Dereito que fago? Porque xa sabía de antemán que non ia, por suposto, non ia ser un abogado, aunque eu quería ser un abogado célebre, e a miña ansia era defender os pobres e menesterosos, non en van, eu era un deles. Entón decidín, bueno, vamos a facer unha carreira que me sirva de trampolín mentres non podo situarme por Dereito, porque siga a rama que siga, a abogacía, que era o que me gustaba, ou faga oposicións, teño que ter un tempo e teño que sobrevivir. Da miña familia, se remato a carreira, xa bastante non lle podo pedir máis. Entón foi cando, a partir de segundo, empecé a estudiar paralelamente un curso de Dereito e outro de Magisterio. Daquela eran 3 de Magisterio e reválida. Examinábame en xuño de Dereito, normalmente sacaba inteiro, e logo de algunhas das materias máis fáciles de Magisterio. Como tiña unha base bastante boa do bacharelato, entón non me costaba demasiado preparar algunhas materias, algunhas asignaturas de Magisterio. En setembro, durante verán, en vez de ir a bañarme ali ao río ou a praia, xa era un soño daquela, pois tiña que estudiar Magisterio. En setembro sacaba o correspondente curso de Magisterio. De tal xeito que cando cheguei a cuarto de Dereito, eu era mestre titular. A impresión xeral é de que todos os profesores que había ali, pois eran a maioría, digamos, moi maiores, verdad? Sobre todo en pedagogía, había 2 irmáns que agora mesmo non recordo os nomes. Estaban as pobres moi desfasadas. Entón recordo a un profesor que non me deu clase nunca, tuveno despois nun cursillo, pero que admirei desde o primeiro momento en que me examinou. Pola súa humanidade, pola súa xenerosidade, pola súa intelixente, pola súa forma de preguntar, non tiña máis datos que estes. Más tarde, fomos moi amigos, salvando a distancia de idades. El chámase don Xavier Río Barja. Outro que me impactou foi un novo de psicoloxía e ética. Tamén me impactou moi ben pola forma intelixente de preguntar e pola forma moi sabia
de dialogar co alumno sobre a materia que me tocaba, que era a lógica, nada máis lóxicos, vaya a redundancia. Como contrapartida, topeime con un señor que daba formación del espíritu nacional, entonces. Era a formación política. Unha formación del espíritu nacional que eu empecé xa, digamos, a rebelarme contra ela cando era estudiante. Non atragaba. A este home chamábamelle Lecudo. A razón era que era un galegote, ou un gallegote, si se prefire, da aldea, como a min e como tantos outros. E notábaselle tanto a música do galego, igual que se lle nota, por exemplo, a Paco Vázquez. El non quería que se lle notara eso. E trataba de disfrazar imitando o dialecto andaluz, que é un dialecto do castellano, naturalmente. Entonces, en vez de falar de el escudo, falaba de Lecudo. Dígame usted algo sobre el escudo de España. Con tan boa fortuna que os alumnos, sí, Lecudo. Eu fui un dos cabecillas de poñerlle o nome. Non esqueceu en deixa máis. Este home formou parte da reválida de Maxisterio. Había, me parece que 3 exámenes, 2 escritos e un oral. Os 2 escritos paséinos, pero o oral pasei todas as materias que me preguntaban os outros profesores sobre a carreira en xeral. Pero Lecudo, que me guardaba rencor de ser un dos cabecillas de poñerlle o nome por renegado, non me perdoou, entón quería suspenderme. Este foi o meu remate dos 2 magisterios. Logo viñeron as oposicións, isto foi no 57, 58, me parece, en xuño me parece que foi en xuño de 50, a primavera desde logo foi, non sei se xuño, xullo, me parece que foi en maio, xuño do 58, xa me presentei ás primeiras oposicións que se celebraron na Coruña. Metéronme nunha escola en Verdía. Ali era a primeira escola de nenos que tiña esta parroquia. E había unha mestra, dona Marina, que eu recordo como unha das mulleres que máis me impactou na profesión, que tiña, me parece que 85 alumnos, unha escola mixta de 85 alumnos. Entón, claro, non sei se por caridade ou por algo, a fin e a postre desdobraron, non é? E fixeron unha escola unitaria de alumnos con 45, creo que tiña eu, estreaba eu. E ela quedaron aínda uns 40 e moitos, cerca de 50 alumnas. Si se engade a isto que esta muller daba clase nunha casiña da aldea, na que chovía, e ao mesmo tempo non recunchiño desa mesma casa bella de tellado destrozado, tiña que facer a comida a veces con paraugas, porque chovía. Poderá darse idea da situación do ensino naquela parroquia. Cando cheguei ali, dixome doña Marina, bendito sexa Deus e o ceo que te manda. Canto che teño esperado, compañeiro da alma, recordando a Miguel Hernández. E ali empecé eu a dar clase. Tiña 40 e tantos alumnos, tiven a sorte, a mí meteronme nunha casa nova, esteaba. E tiña un salón grande, e á esquerda tiña as habitacións. E un poquinho máis atrás tiña a cociña. De tal xeito que, como o soldo non era máis que de 15.720 pesetas o ano, por lo tanto, eu viña a cobrar unhas 1.100 ou por aí. 1.000 e algo, poquinho, ao mes. E a fonda, pois, queríame cobrar 2.000. Por lo tanto, eu non podía
pagalas. Entón, tiven que facer de mestre, de estudiante de quinto de Dereito, que era o que me quedábame mercantil, e os dous procesais. E de cociñeiro, por suposto. Eu de cociña non sei absolutamente nada, son negado. Pero, con consellos de miña nai, etc., fun facendo unhas comidiñas. Ali botei un curso obrigatorio, porque era provisional. Cando salíamos das oposicións, dábanos un lugar, unha escoliña provisional, e eu, como me quedaba ben verdía, acababa de quedar vacante, Verdía entón pertencía a un municipio que está anexionado a Santiago, que se chamaba Enfesta. Entón, pois como ali tiña, pois eso, forzosamente había unha vacante e durante un ano provisional, que se chamaba entón, estiven ali. O ano seguinte, xa pediron a praza, quitaronme naturalmente, a mí non me deron porque eu concursaba con 0 puntos e mandáronme a Villaviciosa, Asturias, unha vila preciosa, fai honor a súa canción, Villaviciosa hermosa, é moi bonita. Pero claro, ali as cousas complicáronseme moitísimo, porque entón, xa isto era no ano 59-60, curso 59-60, e no 59, con 30 anos, ocorreuseme que tiña que casar, claro. Pero o soldo non chegaba. Eu ganaba ali, recordo ben, xa subira un poquinho máis, 1902 pesetas. Me parece que era. Alquilamos unha habitación, unha cociña con dereito a habitación, parte de un pixiño, non podíamos pagar máis. Ali estaba eu, cas miñas 1902 pesetas, repartíndoas en 535 en habitación e luz, e o resto para comer. Mira o que nos quedaba. E ali pasei un curso escaso. E cando cheguei ali, hai unha anécdota moi curiosa. A primeira vez que me fun á escola, a escola chamábase Tornón, pero vivía en Villaviciosa. Tornón queda como a 2,5 km de Villaviciosa, por a carretera que vai arriba de Sella, estaba xusto ao lado da fábrica de sidra El Gaitero, á beira da ría de Villaviciosa. A panorámica era divina, preciosa, extraordinaria. Pero cando cheguei a escoliña, que era unha casa particular alugada polo Concello, creo que daquela pagaba o Concello, era un habitáculo infame, tiña unha pizarra, un enceradiño que chamamos, e non había nada máis. Alumnos, 5. E dixen, que pasa aquí? Os alumnos quedaron pasmados. Señor maestro, non hai máis. Pero por qué? Ah, porque van ao colegio. Que colegios? De Villaviciosa, señor maestro. Cando me enterei de que en Villaviciosa había 2 colexios, un de frades e outro de monxas, que en toda a redonda, en bastantes kilómetros a redonda, absorbían os alumnos. E as escolas quedaban baldeiras. Entón, dixen, bueno, aquí hai que facer algo, polo menos hai que sobrevivir cando menos un ano. Porque eu non sabía, o curso seguinte eu podía pedir un concurso, pero podían darme ou non. Dicir, polo menos un ano teño que sobrevivir. Con 5 alumnos non podía sobrevivir. Chamei aos pais dos 5 alumnos e dixenlle, o problema é este, non? Sí, señor mestre, además van a sobrevivir na escola. Dixenlle, mire, se ustedes me axudan, rehabilitamos e recuperamos a escola. Avisen aos demais pais e que veñan e falamos. Avisaron aos demais e xuntei como 20 tantos. Planteillos o problema e empecé dicindo, non teño nin xiz, nin tiza para o encerado. Non teño nin un mapa, non teño nada. Por lo tanto, non me van a dar nada porque esta escola está para suprimir. Logo temos diante un problema grave. Primeiro, evitar que ese expediente se cumpla. Como?
mandando os alumnos aquí. Segundo, material escolar. Ten vostedes que aportar diñeiro, porque o Estado non me vai dar. Así era. Fun o inspector xefe, non me quería recibir. En canto o porteiro deu media volta e lle oín a outro. Mire, está aquí el maestro de Tornón. Dicen, dígale que non podo recibirle. Pero cando dixo eso, xa estaba eu detrás do porteiro na presencia do inspector xefe. Dice, lamento que usted no pueda recibirme, pero yo sí puedo entrar, porque soy el señor maestro de Tornón y traigo algo que usted debe conocer. Y le di la lista de 25, parece que eran 25 alumnos en aquel momento. Dice, pero bueno, esto, aquí hay un expediente, esto no puede ser, esto. O tipo quedou desconcertado. Tiña detrás un crucifixo enorme. Dixen, señor inspector, por lo que ve usted es creyente, ¿no? ¿O este crucifijo es un mero objeto de arte? O tipo quedou parado. Dice, si es usted creyente, sepa que yo también soy. Pero yo creo en ese crucificado y ese pide protección a los pobres, a los desvalidos, educación, cultura. Y ustedes están anulando esa escuela, como tantas otras del entorno, por favorecer a dos órdenes religiosas que usted conoce muy bien. ¿Quiere usted que siga por este camino y que descubra más cosas y más datos que tengo? ¿O prefiere ya dar por anulado ese, o por lo menos paralizado de momento, ese expediente de anulación, hasta en tanto no se ve la evolución de esta escuela? Bueno, bien, lo damos por paralizado. Siga usted, buena obra, siga usted. Pasaron meses, a escola empezou a funcionar, os mestres quedaron, os pais estaban encantados, e un bo día, cando xa pasaron 5 ou 6 meses, invitaron a miña muller e a mí a visitar as aldeas. Aquilo foi apoteósico. Flores, froita, muller, non sabían que darlle. Todo un pobo agradecido tras do señor mestre de Tornón. Non anularon a escola. Pero aos 8 meses eu tuve que pedir no concurso porque tiña a familia aquí e quería virme para Galicia. E tuve que abandonalos. Con moita dor de corazón, tuve que despedirme malamente deles. E lamento que incluso se sentiran un pouco como enganados, non? Pero eu expliqueilles, señores, esta é a miña situación, tengo que desplazarme a mi tierra, pero a escola está en marcha. Dice, eso es cierto, pero usted se nos va. Pues tomei posesión en Vilameán Tomiño o 18 de agosto de 1960. Era unha desolación. A escoliña estaba no que fora a corte do cabalo da rectoral do cura. Abaixo, no soto. Arriba ainda había algo, non sei o que. Os alumnos era... Aquilo foi tremendo, o impacto foi tremendo. Cando cheguei, puxen o horario semanal, cada día toca tal asignatura, cada hora de 10 a 11 tal, o horario que tiña. E dixen, bueno, collede os caderniños e copiade o horario e a ver que, vamos, a ver, sin 10 minutos está para empezar un pouquiño, a ver, a falar do que temos que facer, etc. Os alumnos mirábanme así con cara de extra, como se fora un extraterrestre. Non sei se estaban de moda xa os marcianos, pero, desde logo, eu era un tipo raro para eles. Cando lle puxen na pizarra o horario semanal, empezaron algúns a intentar facer algo, pero estivemos toda a mañán e non foron capaces de copialo. Entón eu mirei e dixen, pero que pasa aquí? Non sabedes copiar isto? Os maiores, porque despois había de todos os cursos. Había desde os 6 anos hasta os 11 anos.
aos 12 acababas a escolaridade. Eu, cando vin que un alumno de 10 anos non sabía copiar o que estaba no enterado, eu quedei asombrado. Cando me decatei de que a miña beira había un que vomitara sopas de cabalo cansado, sabedes lo que son? Unha cunca de viño tinto con pan de millo pola mañán. Ese era o almozo. E logo outros tomaban unha cunca de café negro con un bo chorriño de auga ardente. E outros tomaban outras cosas. Total, que ali empecé a descubrir un mundo. Aquelo sí que era extraterrestre. Cando vin aquela realidade, chamei aos pais. Planteei crudamente a realidade. Dice, así non podemos ir a ningún lado. Hai que darlle de comer ao alumno cousas sans. Non teñen leite, non teñen pan de trigo, ou pan de millo, pero con leite, non con viño. E tuve que facer unha campaña boca a boca e porta a porta. Moitos padres apoiáronme e aí empezou unha loita total contra o cafetismo, o alcoholismo e despois contra o airo da Saramajanda, do defuntos, da cobra e dos outros. Era realmente unha situación terrorífica. Aquela parroquia, cando a deixei, quedou renovada. Non se debe a min só a renovación, o rexurdimento. Débese a unha mestra a que admirei sempre e que me serviu tamén de exemplo para quedarme no magisterio. Mari Carmen Rodríguez Mouriño, unha gran profesional con unha vocación tremenda, extraordinaria, que me ensinou que o sacrificio que se poida facer por un desvalido, por un neno, por o pai dun neno, por salvar da miseria mental, física, espiritual a un pobo, é grandioso. E iso serviu a min para quedarme definitivamente no magisterio. E aquí ingresei traballando duro, xa con vocación de auténtico mestre e de non escapar. Aquí había 12 mestres, todos eles maiores. Daquela eu, tiña 30 e algo anos. Traía xa unha certa experiencia e traía tamén unhas ansias de progresar, non só eu, personal e profesionalmente, sino de, incluso me entrou, digamos, a tolemia utópica de redimir a este pobo tamén da ignorancia. Ao fin e ao cabo, era o meu pobo. Eu fui aprendendo ao longo da miña profesión que se non se asume unha disciplina polo profesor e polo alumno, pero sobre todo o alumno, se non asume unha disciplina como unha necesidade para aprender, non facemos nada. Aprendín sobre todo que unha disciplina imposta, como me ensinaron a min e como vin que practicaban algúns dos meus compañeros xa maiores. Unha disciplina a base de punteirazos nas mans, que tamén eu padecín. Iso vacunoume de tal maneira contra a violencia física que a única que a veces practicaba despois de avisar 3 ou 4 ou 5 veces a un alumno rebelde era un coscorrón. Aquí. E dice que che vou dar un coscorrón, pero avisado. Entón, a disciplina para min consistía en que o respeto é mutuo, que eu teño o papel de profesor, de mestre, e eles teñen o papel de alumno, pero que eles teñen os seus dereitos como alumno e os seus deberes, e que eu teño os meus deberes como mestre e tamén os meus dereitos. Eu non podía atender persoalmente, porque entón andábamos de cota de alumnos polos 40, e o máximo que nos permitía, que nos obrigaba a lei, eran hasta 42 alumnos.
E iso era unha monstruosidade. Pero bueno, de 35 a 42 estaban as clases. Aquí. Entón, eu tiña que valerme de medios extra. Como? Sacando unha organización dos propios alumnos. Eles elixían un xefe de estudios, eles elixían uns controladores de orden, uns axudantes do xefe de estudios, e eles elixían un delegado. A disciplina é a da cordialidade, a da flexibilidade. Eu teño que explicar algo, vos tendes que aprender algo, pero convertamos a clase en un diálogo de amigos, que non teño eu que violar dereitos de ninguén, nin vosotros, nin vos violedes os meus. Con esta estrategia, cada alumno sentíase responsable da orde. A veces había o piño de rebeldes, de retrasados, de alumnos que ao mellor tiñan 12 anos e estaban convivindo con os de 12 ou 10, porque se quedaron retrasados, e esos eran que armaban os follóns. Esos eran os primeiros que atacaba. Puñíos unha entrevista personal, convencíos de que tiñan que aceptar a disciplina e que eu se iba a preguntar igual que os demais, pero que lle iba a dar facilidades, porque eles non estaban á altura. Cando un alumno falla, é que algo detrás hai del, algún problema hai. Entón, cando lle dixo ao alumno, mira, eu non sei que está a pasar, é importante que ti fagas isto. Agora non lle des sentido, pero trata de comprender. E mira, eu sei que detrás de ti hai algún problema, ti tes algún problema. Se non queres, non me contes, pero ten que ser era unha cousa privada, de entrevista persoal. Non me contes. Se crees que che podo axudar, dime o que crees que debes dicirme. Pero intentemos resolverlo. Solo pretendo axudarte. Con eso, convencíos, tratamos de axudar, e moi pouquiños me fracasaron. Os compañeiros chegaron a bautizarme así despectivamente como un catedrático rural. E dicían, pero ti que lle fas a estos? Porque este era un desgraciado, aquel altera má clase, aquel non me deixa dar. E dixen, pois mira, hai que perder moito tempo con eles, hai que axudalos, hai que ver o problema familiar que teñan detrás, a veces alcohol, a veces desavinzas ca muller, a veces... E isto era a disciplina, para min, fructífera. Ahora, xa levo 7 anos xubilado, e chegan os alumnos, sí. Chegaron máis, ahora xa se vale máis por si mesmos, pero recordan, oye, eu son fulano de tal, son de tal sitio, non Max acorda de min, e dixo, pois non, pero usted dixonos isto, e isto, mire, a min esqueceros aquelo do sintagma, do fonema e do pamema, pero, amigo, aquelas leccións que nos daba, fora de programa, de vida, aquelas leccións son as que dan de comer aos meus churumbeles. Tempo libre, pois mira, agora dedico a algo que sempre quixen facer e non tiven tempo suficiente para facer. E escribir. Bueno, escribí un libro por encargo da Fundación Castelao. Titúlase Conversas con Teresa Castelao, sobre Daniel Manuel Rodríguez Castelao. Logo, dediqueime ao periodismo, sempre que me permitiu a profesión. E iso é o que estou facendo agora, escribindo todo o que poido e mantendo 2 seccións en el correo, unha pequeniña, como ves, antes era un poquinho máis grande, desta zona, que se chama Barbarosa. A obra que eu considero máis importante pedagóxicamente da miña profesión. É a fundación e dirección de unha revista escolar que se chama Voces Rianxeiras. Formou moitísima xente, espertou moitísima xente. E, sobre todo, o máis importante para min, creo eu, é que a facían os propios alumnos, asesorados e axudados polos profesores. Pero eles eran,
os que facían o Consello de Redacción por cursos, os que facían o Consello Central, eran secretarios, eran os propios autores. Os que recollían todo o material que eles non lle daban importancia, pero cando alguén se lle di, ti recolle todo o que diga túa aboiña ou túa avó, que sabe todos os refráns, todas as adiviñas, todos os principios, todos os usos e costumes, contos, todo o que saiban eles, recollede todo eso, porque vos ides a ser os transmisores desa cultura, que non se perda esa cultura. E eso conseguiron os alumnos de Voces Rienxidas, do que, francamente, me sinto orgulloso.